O Pazo de Goiáns acollerá por primeira vez o Encontro Arqueolóxico do Barbanza, que celebra os días 22 e 23 de febreiro a súa 18ª edición. Os resultados dos estudos e excavacións que se están a cometer no Barbanza e noutras zonas da península, con especial protagonismo da arte rupestre, centrarán boa parte das xornadas. Hai persoas fiéis que veñen todos os anos, que sabemos que levan vindo moitísimos anos a visitarnos, e este ano, pois como ben acaban de decir, cambiamos de ubicación e levamos os encontros arqueolóxicos. Eu creo que é un lugar maravilloso como é o Pazo de Goiáns. Así que o día 22, todo o día 22 e o día 23, estaremos falando pois, de temas como, ben poñía por aquí, a edade do cobre ibérica, os usos modernos da cova de Eirós dende a etnoarqueoloxía, derivados temas que vamos tratando todos os anos. Preto de 20 investigadores tomarán parte nas 11 conferencias que compoñen o programa, que se desenvolverá durante toda a xornada do sábado e o domingo en horario de mañá. E algúns dos poñentes invitados, destacados neste caso, por exemplo, temos a Marcos Mantinón, que iniciará as ponencias o sábado, seguido de Leonardo García, e despois pola tarde, como ven sendo habitual, acompañarán nos diversos poñentes de índole galega, entre eles Rebeca Blanco, Alba Vidal, Lucía García, Alba Antía Rodríguez, Emilio Rodríguez, por exemplo, Adolfo Fernández e Fermín Pérez. E despois finalizará os encontros arqueolóxicos o domingo da man da profesora Elisa García, profesora titular neste caso da Universidade de Valladolid, seguida de Ernestina Badal, e finalizará con Carlos Rellán, da Universidade de Granada. A programación complementarase durante a primeira fin de semana de marzo coas visitas á Fortaleza do Castro de Vigo e o xacemento de Montes Claros na Laracha. Os interesados en asistir xa se poden inscribir a través da web centroarqueolóxicodobarbanza.org ou no teléfono 647 922 210 ata o 14 de febreiro.